Cuarta lectura. Cuarta lectura. Vamos a cuarta. Para cuartas lecturas escollemos un relato que é moito máis longo, pero que cortamos, atribuídos a un xesuita que se chamaba Don José María Díez Alegría, que algún de vos sonaría, porque se foi para o pozo do tío Raimundo con o padre Llanos, por, digamos, certos... Era parente o irmão do general Díez Alegría, o único progre de toda a historia do franquismo. A cousa chegou a min como certa e ben certa, e aínda que tal non sabería acreditar, teño por tan ben a caída a personalidade do teólogo asturiano que a vou a reproducir, tomándome, ademais das oportunas licencias literarias, unha licencia xeográfica. No relato original, os sucesos desenvolvense nas fermosas terras andaluzas. Eu trouxenos estas nosas terras, temeroso de non saber manexar coa mesma eficacia a graza andaluza que a retranca galega. A cousa vai de un cura moi novo, recén ordenado, que chegou a unha parroquia de Galicia rural máis profunda. O eclesiástico procedía da cidade e mantiña unha ignorancia supina ao redor dos usos e costumes da aldea. Por iso, cando o señor obispo informou de que Marica a do Muíño, viúva de Vigo e con 3 fillos pequenos, vivía en pecado arrimada a un bello patrocio que case que lle duplicaba a idade, e que a súa primeira misión era arranxar tal situación, a primeira oportunidade en que pillou a rapaza na igrexa foi canda ela e díxolle: "Ti és Marica o do Muíño?" Son? "E tes 3 fillos e un home que anda no bacallao en Terra Nova e do que non tes novas?" Teño. "E estás vivindo co señor Alfredo na súa casa?" Estou? "Pois tens que deixar esa casa. Non podes seguir co vello, baixo pecado de escándalo." Pecado de escándalo? E iso que? Nos non facemos mal a ninguén. A ninguén ten por que arar no barbeito falando de nós. Eu vexo por el ve por min, que xa deixou ante notario para quen vai quedar mortis causa a casiña onde vivimos. Bueno, pero muller, é que non te decatas que iso vai contra a lei de Deus e que podes condenarte eternamente. Condenarme? Non creo tal, padre. Verá, eu, cando veña á iglesia, axónllome naquel reclinatorio da lei. Xunto as mans, pecho os ollos, e dígolle a Deus polo baixiño: "Señor, ti perdoasme a min o vivir con este vello, e eu perdóache a ti por terme na pobreza, come perdido no mar, e os fillos a pedir pan." E mire que lle digo, don Manuel, eu en vir estar o moucho en riba daquel penedo. Non che teño medo, moucho, moucho, non che teño medo.